Salón do Libro é algo impresionante. É unha actividade que nos enche de orgullo a todos os pontevedreses, non? É unha seña de identidade da cidade de Pontevedra xa neste momento, non? No verán do ano 99, propuxéronme Manuela Rodríguez e Xosé Ballesteros facer un Salón do Libro, e iso foi por aí por agosto ou setembro, e no mes de decembro xa houve o primeiro salón, que foi aquí, no Pazo da Cultura, pero na cafetería. O Salón e o Pazo prácticamente somos o mesmo. Todos os espazos do Pazo están postos a disposición do Salón, o recinto, o Pazo, o teatro principal. Cando ves que veñen todos os rapaces, entran por esa porta, e o primeiro ver esos gritos cando ven a Orville, dalle vida a un... é algo emocionante. Un dos elementos así fundamentais de identidade do Salón era esa vontade de traballo en equipo. Estaba, por exemplo, Mercedes Vázquez, que foi unha das grandes motoras e impulsoras do proxecto. Era un traballo en equipo, pero no que había persoas que tiñan un papel, digamos, de dirección de orquestra, non? Despois tamén estiveron neste papel Manuel Lorenzo González, Elena Torres, Susana Trigo tamén fixo un papel tamén importante. Non hai un salón como este que consiga aglutinar unha cantidade tal de escolas que durante unha chea de meses participan de maneira activa na creación desta festa que hai alrededor dos libros. O éxito do salón está íntimamente relacionado coa participación das escolas, porque senón sería como un museo. Pon no centro da vida da escola a literatura infantil. O Salón do Libro o que fai é poñer a literatura, sin intencionalidade didáctica, senón como aquelo que nos emociona, que permite aos rapaces facer o seu propio emocionario. Algún ano, en algún momento, ocupeime sobre todo de xestionar as visitas dos colexios e tamén de reunirnos e de compartillar cos coles a bibliografía que se elaboraba desde aquí, desde o Salón. Unha bibliografía completa, revisada, dividida por edades, por temas, por xéneros literarios. O Salón é a semente que fai medrar toda esa creatividade que hai despois nos centros. Arredor de ese tema do Salón hai moitísima literatura que se desenvolve tanto de lectura como escrita creativa. A narración oral é o primeiro paso para a lectura. As contadoras e os contadores temos uns espacios reservados para nós, ambientados según a temática de que vaya cada ano. Todos os contadores e contadoras que contan en este país pasaron polo Salón do Libro. Desde os seus primeiros anos non só foi exposicións, non só foron contacontos, tamén foi formación reglada do profesorado. A laboura por promocionar a ilustración é sobresaliente. O primeiro cartazo fixera un ilustrador de primeiro nivel, Óscar Villán. E a partir do segundo ano empezaron a potenciarse ilustradoras que estaban comezando. E agora, pois, creo que acaba de dar o salto definitivo e un premio internacional, que é unha maneira de ver que o Salón creceu moitísimo. A ambientación dá contido, dá participación e interactiva, entón, digamos, a expresión plástica é tamén unha expresión cun contido pedagóxico. Non solamente un espacio de exposición onde podan mirar, sino tamén un espacio onde realmente podan interactuar e salir, chegar a casa e acordarse e ao ano seguinte repetir e repetir e repetir. O Salón é unha ponte de futuro, é unha ponte de esperanza, porque penso que poucos camiños teñen mellores para percorrer os nosos cativos e as nosas cativas que un espazo como que se é quen de xerar aquí. Porque estes espazos comunitarios, como é o Salón do Libro, non solamente
axuda un pouco ao fomento da lectura, senón que, ademais, compite un pouco coa colonización das pantallas, non? Eu comecei vindo ao salón con 5 anos, na primeira edición, e agora volvo como profe e traio o meu alumnado porque é algo que eu lles podo transmitir e que é moi positivo, ademais. Eu levo vindo dende 2007, dende que tiña 4 anos, e, bueno, aquí comecei a descubrir todo o mundo do libro e agora descubrín que o que realmente me gusta é escribir eses libros que eu lía de pequeno. Como autora, síntome unha absoluta privilexiada por ter esa oportunidade. Que o Salón do Libro é como a nosa casa, onde nos gusta presentar, onde presumimos de presentar no Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra. O Salón do Libro nestes 20 anos foi un referente para a cidade. O salón está vivo, ten vida propia e é capaz de seguir reinventándose e cada vez vamos achegando máis novidades e daqui en diante pois virán cousas que vayan construindo un salón que se vai actualizando e reinventando a medida que pasa o tempo. Nos libros está todo, está o mundo, a vida, os libros son unha base fundamental para que a xente teña unha bagaxe ao longo da súa vida, non?